Para mí, personalmente, para a miña compañía, representa pois, un certo paralelismo histórico, non? Porque a nosa compañía tamén fixo o ano pasado 25 anos, este ano xa vamos camiño dos 26, e, polo tanto, empeceu tamén vin aquí co Misterio Cómico cando estaba Xosé Manuel Eirís levando o festival, e, polo tanto, está cheo de emocións encontradas, de recordos moi bonitos. Prácticamente a compañía veu aquí a Carballo con todos os espectáculos que fixo e, por tanto, é unha relación de emocións, de amizade, de o tempo tamén que se vai e que cada vez que non vexo a foto esa aí do Xogora, pois nos vemos un poquinho máis vellos, pero que sempre con a ilusión de seguir facendo teatro nesta circunstancia de dificultade, a ver se podemos seguir como mínimo outros 25 anos máis. Para nós, proxectores, forma parte do oficio, non? De encarnar nos nosos personaxes, e canto máis xogo dean eses personaxes, mellor, e canto máis, neste caso, encarnar este presidente. Foi un texto que tamén se fixo ad hoc para falar da realidade que nos move hoxe, unha realidade realmente complicada, non? Porque este é un presidente que está nunha situación de premura diante dos vaticinios electorais que o levan á debacle electoral, decide facer algo realmente inusitado, ir casa por casa a convencer os votantes, non? Por tanto, diante dunha idea tan disparatada, producense un desencadenantes teatrais maravillosos, non? Porque, claro, non sempre vai ir ás casas adecuadas, non? E, polo tanto, isto é o que fai que o teatro funcione. Creo que este é o xogo que plantexa José Luis Prieto, que é un xogo de verdades mentiras, é un xogo de xiros moi... cando o espectador pensa que vamos para un lado, vai para outro, e eu creo que é o interesante do texto, é un texto que está escrito con moita inteligencia e que sobre todo non quere adoctrinar, quere facerlle preguntas aos espectadores. De feito, no final sería iso, non? E o final desta comedia de manipulación política, o final deste espectáculo. Conseguirá o presidente darlle a volta ás enquisas? Pois iso é a pregunta que vai, a xente salirá con conclusións diversas aí. Se partimos dos clásicos que xa dicía Aristóteles, que é a mellor comedia a rinca, non, da traxedia, da maior traxedia, pois xa tes aí a resposta, non? Creo que estamos nun momento de traxedia e que mellor forma que a comedia para aflorar esa traxedia e decila con a comedia. O que ten parece que a veces é amable, pero a comedia é amable só na forma, porque o ser humano a través da risa tamén se purifica, fai catarse e pensa, non? Aínda que tamén pode, efectivamente, rir ao mesmo tempo, non? Creo que aquí hai, sobre todo por iso dicía eu, hai que rir, pero tamén, ao final, hai momentos que tens que facer preguntas e non son un pouco desasosegantes, pero pode pasar eso, pasou eso, etc. É o que se plantexa. Tes aí o guión da seguinte? Non. Toma, repasa que empezamos en nada.